O Barbanza sumouse ás mobilizacións convocadas en toda Galicia para denunciar a situación das listas de agarda. Reclámase máis transparencia nos datos e medidas que permitan reducir os tempos no proceso asistencial. Concentracións diante de hospitais e centros de saúde de toda Galicia para poñer o foco nun problema que, segundo os convocantes, afecta cada vez a máis persoas, as listas de espera sanitarias. Dende a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza denuncian que os datos oficiais non reflicten a realidade completa que viven os pacientes. Aseguran que só se fan públicas as esperas para primeiras consultas e determinadas probas diagnósticas, mentres quedan fora das estatísticas as consultas de revisións e outras probas complementarias. É un problema global e aquí se dan varias cousas. Unha, as listas de espera que se publican, que insistimos que son as primeiras consultas e as probas diagnósticas que se piden nesas primeiras consultas. As listas de espera que non se publican, que son as revisións e as probas que se piden nas consultas de revisión, que insistimos como colectivo que queremos que esas listas tamén se publiquen, porque para as persoas que xestionan, como non son importantes, xestionan solo pensando no que teñen que publicar. Segundo explican, o tempo real que unha persoa pode pasar dende que inicia unha consulta ata obter un diagnóstico ou tratamento definitivo é moito maior do que indican as cifras oficiais. Por iso reclaman que se publiquen todos os datos relacionados coas listas de espera para contar cun diagnóstico real da situación e poder adoptar medidas eficaces. Cando falamos de transparencia é porque para poder facer un diagnóstico adecuado e poñer en marcha as medidas que podan solucionar o problema, temos que partir por non ocultar nada, porque todo é lista de espera para a persoa que a sufre. A plataforma tamén fixo referencia á reunión mantida recentemente coa dirección da área sanitaria. Aseguran que algunhas das medidas comprometidas xa comezaron a aplicarse, pero que aínda é cedo para avaliar os resultados. Así mesmo, advirten que algúns dos cambios seguen sen materializarse. Realmente nos pedimos que nos fixera unha evaluación dentro de 6 meses, non? E, bueno, sabemos que en algunhas cousas están facendo cambios, en outras non o sabemos. Pero, bueno, sí que hai algunha contratación nova, algún cambio, pero en outras creemos que en algunhas especialidades non se están facendo esos cambios que nos dixeron. En canto á rehabilitación, sí que se comprou o ecógrafo para intentar agilizar as consultas, pero a consulta esta específica de AME para tratar patoloxías musculoesqueléticas en conxunto, rehabilitación con traumatoloxía, aínda non está en marcha, algunha cousiña está, outra non. Agardan facer unha valoración máis completa dentro de 6 meses para comprobar se as medidas adoptadas teñen un impacto real na redución das listas de espera. En 6 meses avaliaremos, porque, bueno, creemos que sí que é verdad que estamos falando duns números que menos de 6 meses para avaliar se disminuyen ou non tampouco é viable. Mentres tanto, a plataforma insiste en que a prioridade debe ser coñecer a dimensión real do problema para poder avanzar cara a unha atención sanitaria máis áxil e accesible para a cidadanía.